A primeira práctica que fixemos foi a de resistencias. As resistencias meden a oposición que presentan os condutores ao paso da corriente. No primeiro caso, fixemos un circuito con a súa resistencia e un LED. A corrente vai de positivo a negativo, pasando de positivo por unha resistencia para así o LED non se queime, e do LED pasa ao lado negativo, cerrando así o circuito. O segundo caso trátase dun circuito en paralelo, onde cada LED está conectado á súa propia resistencia. O terceiro circuito está en serie, é dicir, se usa unha súa resistencia conectando un LED tras do outro. O último elemento que vamos a añadir nesta práctica vai ser un interruptor, co que poderemos acender e apagar noso circuito. Conectamos un cable de positivo á primeira pata do pulsador, e da segunda pata sacamos unha resistencia que se conectará co LED e o LED a negativo. A partir das resistencias, os LEDs e os pulsadores podemos formar infinitos circuitos, combinando en paralelo e en serie. En este, por exemplo, temos un interruptor conectado a unha resistencia que se conecta a un LED e outro pulsador que se encontran en paralelo. Se pulsamos o primeiro interruptor, o circuito se encenderá, pero se pulsamos o segundo, o apagaremos. En circuitos en paralelo, nos que encontramos que cada LED en paralelo está conectado a cada seu interruptor, o interruptor o que esté conectado encenderá solo un LED. O fundamental en todos os circuitos, xa estean en serie, paralelo, co interruptor, resistencias ou calquer outro elemento, é que estean pechados polo lado que queres que funcione. Non necesariamente ten que estar todo o circuito pechado. Os LDR se tratan de resistencias cuxo valor depende da luz que incida sobre elas. Canto máis luminosidade, menos valor de resistencia ten. Nun circuito se conectan en serie, como se fueran unha resistencia normal e corrente. Os potenciómetros son resistencias cuyo valor se pode modificar manualmente xirando unha peciña. A maioría están compostos por un terminal metálico en espiral e un contacto móvil. O xirar unha lapela, desprazamos o contacto metálico interno de forma que toca nun outro punto da espiral metálica, co que modificamos a longitude total da resistencia, e así o seu valor. Os condensadores son dispositivos pasivos que almacenan enerxía eléctrica. Están formados por un par de superficies condutoras separadas por un material dieléctrico. Cando sometemos as superficies condutoras a unha diferencia de potencial, adquire unha determinada carga eléctrica, positiva nunha das placas e negativa noutra. A carga almacenada nunha das placas é proporcional á diferencia de potencial entre esta placa e a outra, sendo a constante de proporcionalidade. En circuitos como estes funcionan de tal maneira que, unha vez que activas o circuito, unha pequena enerxía se queda almacenada en el. E, no caso do diodo LED, como vemos aquí, tarda en apagarse uns segundos despois de desactivar o circuito. A forma de conectalo é cun circuito simple, donde a carga positiva entra por un lado do interruptor e sale por outro lado cunha resistencia que unimos ao LED. Despois, unha das patas do condensador a unimos á pata da que sae a enerxía do pulsador e a outra apoñemos a carga negativa da táboa. Se neste mesmo circuito, en vez de poñer unha sola resistencia, poñemos dúas en serie, o LED tardará máis en apagarse, xa que a resistencia será o dobre. Se ao contrario, poñemos unha sola resistencia, pero en vez de un condensador, poñemos dous, tamén tardará máis en apagarse, xa que a enerxía almacenada será moito maior. O relé é un dispositivo electromecánico que funciona como un interruptor automático que se basea no fenómeno do electromagnetismo. Cando a corrente pasa pola bobina do relé, convértea en un electroimán, o cal cambia a posición relativa duns contactos próximos. Un diodo é unha componente electrónica semicondutora que conduce a corrente eléctrica nunha única dirección.
Este comportamento unidireccional coñécese como rectificación e úsase para converter a corrente alterna en corrente continua. Para que un diodo conduzca, ten que estar polarizado en directa. O ánodo debe estar conectado ao polo positivo da pila e o cátodo ao terminal negativo da pila. O transistor trátase dun dispositivo electrónico semicondutor que cumpre as funcións de amplificador, conmutador, interruptor, oscilador ou rectificador. Estes ten tres terminais, coñecidas como base, colector e emisor, e se poden clasificar en PNP ou NPN. Nós, neste caso, utilizamos transistores NPN. No noso circuito, utilizamos un transistor para regular a iluminación dun LED mediante un LDR. Ao ser un transistor NPN, a primeira terminal é a emisora, ao que se lle conecta o LED conectado ca carga positiva. Para que o LED non se quente e se queime, conectamos antes del unha resistencia. A segunda pata é a base, a que conectamos o LDR tamén ca carga positiva. Tamén conectamos unha resistencia por si acaso tamén se sobrequentaba e se queimaba. A terceira terminal é o colector, que conectamos directamente á carga negativa. Na última práctica que fixemos, modificamos que no terceiro terminal do colector conectamos un potenciómetro.